Construída en 1327 sobre outra igrexa máis antiga que data xa do século XII, o Templo de Santa María a Nova constitúe un dos elementos religiosos e patrimoniais máis importantes de Noia, a que a diario acoden centos de visitantes. Declarada Monumento Histórico Artístico en 1973, está dedicada a museo. En ela recollese unha mostra singular de laudas sepulcrais que datan dos séculos XIV ou XIX. Dende hai varios anos o Concello busca a súa rehabilitación debido ao seu avanzado estado de deterioro, para o que xa realizou incluso un proxecto que precisa agora financiamento. Actualizar un poquinho o estado físico de Santa María Nova, non? Do que todos nos tenemos que sentir orgullosos e non é así. O sea, tivemos cita co Conselleiro de Cultura para solicitarlle a reparación do tellado e a recuperación de todo o que teña que ver ca iglesia por dentro. Tamén tivemos a visita do Diputado da Diputación que van a sacar unha liña nova e agradecemos porque veu el personalmente a presentarnos esa liña nova de recuperación de elementos patrimoniais onde encaixaría perfectamente esa primeira subvención que no proxecto que temos iría en torno a 250.000, 300.000 euros. Sería só un primeiro paso, xa que o Concello ten en mente un proxecto máis ambicioso para ampliar o actual Museo de Laudas Gremiais. Que sería poñer Santa María Nova como ese museo do que todos nos temos que sentir orgullosos e xa traballar en esa ampliación do Museo de Laudas Gremiais no que seguimos a traballar, que sería nunha nave que hai dentro do cemiterio e que podía albergar polo menos a colocación dunha forma pois un poquinho máis honrosa que as laudas tal e como están agora no cemiterio.